¿Qué tal? ¿Cómo están? Muy buenas tardes y bienvenidos un día más a Espacio Abierto aquí en Televisión Ferrol. Vamos a acercarnos hoy una vez más a la actualidad del concello de Narón y lo haremos con su alcalde José Manuel Blanco, que ya está aquí con nosotros. Muy buenas tardes, alcalde. Hola, buenas tardes. Bueno, vamos a empezar hablando de un problema que pues está acuciando al concello desde hace ya un tiempo, como es el de las escuelas infantiles. El concello ya ha llamado varias veces a la puerta de la Xunta. Hasta el momento no ha habido una respuesta, digamos, favorable, ¿no?, a los intereses del concello. No, bueno, creo que non son os intereses do concello, son os intereses dos veciños de Narón, que é o importante para nós. E, por desgracia, a Xunta ainda pois non tuvo esa voluntad política de intentar colaborar co concello. Como xa dixen outras veces, as escolas infantiles para nós é unha prioridade de servicio. Creemos que están funcionando ben, creemos que dan un servicio fundamental tanto para os nenos como para os pais, para conciliar a vida laboral coa vida familiar, e por eso apostamos por elas naqueles momentos cando a Xunta non tiña posibilidades de construción. Narón tiña unha boa situación, colaborou coa Xunta, en algunha, como Piñeiros, a Xunta participou na construción, outras a Diputación, outras os fondos FEDER, e destas maneiras fomos creando unha rede importante de escolas, pero sempre co compromiso, e iso non hai que esquecelo, de que se dividía en tres partes: a colaboración dos pais, a colaboración da Xunta e a colaboración do concello. Eso cada vez, a parte que lle correspondía á Xunta, cada vez foi menguando máis, e nos estamos encontrando que agora mesmo a situación é que o concello, ao ter que poñer a parte que non pon a Xunta, pois nos estamos encontrando unha situación económica difícil. E por eso foi o acordo plenario de iniciar as xestións para que o consorcio, a cal pertenece Narón desde o ano 2006, se fixese cargo destas escolas. De palabra, eu teño a contestación por parte do xerente que non admiten estas escolas, e nós, en este momento, como avisamos aos pais, aos sindicatos, e empezamos un traballo de presión para que a Xunta entenda que pasa con Narón. O sea, Narón non é diferente en absoluto da última que acaban de inaugurar en Betanzos, do convenio que se acaba de facer en Carballo, do convenio que firmaron co Estado para crear 15 novas escolas, donde di claramente o convenio que firmaron co Estado de que un tercio o poñerá a administración autonómica. Polo tanto, non sabemos por que razón no concello de Narón non queren asumir a parte que lles corresponda. Entonces, tuvemos varios actos xa de protesta, como xa ben informáchedes, e agora o que estamos é pois seguir ese camiño. Vai haber un camiño que é institucional, o propio concello, que o que vai a facer, visto que a conselleira de Traballo, por súas actividades, está tan ocupada que dende 2009 non tuvo tempo para recibir o alcalde, e, bueno, vamos a pedir que interceda o responsable das consellerías, que é o presidente da Xunta, a ver se logramos que el entenda e nos reciba e explicarlle a situación. Porque o único que queremos é que entendan a situación. O sea, nosotros non estamos poñendo unha pistola na Xunta dicindo, oiga, ustedes teñen que facer algo que non sea legal. Non, estamos dicindo, o que di a lei é que a competencia exclusiva das escolas infantiles é da Xunta. Non dicimos que paguen ustedes todos, pero sí que colaboren, porque a competencia é de ustedes. E entón, pois, vai haber unha serie de actos, como dixen o da presidente da Xunta, se está estudiando incluso xurídicamente que actividades se poden tomar ante este atropello que creo que é o que están facendo, e por parte dos pais e por parte dos sindicatos non hai que esquecer que son 42 postos de traballo que se está xogando neste momento, e a ver que se van a tomar medidas que tamén, co apoio do concello, pois intentaremos, pois entre todos, solventar esta situación. Hai que darse conta que o día 31 pechou a prematrícula destas escolas, en este momento, sin haber, que pode haber algún por correo, etcétera, etcétera, xa sobrepasan as 400 solicitudes para as escolas infantiles. Temos 360 plazas. Neste momento, xa digo, hai 400 solicitudes, que poden ser moitas máis. Polo tanto, creo que é momento
de que cando se pide solidaridade e esforzo, o teñen que pedir en ambos camiños. O mesmo que lle piden aos veciños, que lle acaban de subir as tasas casi un doble do que estaban abonando fai 2 anos, pois o mesmo que se lle pide esforzo aos veciños, a Xunta e o Concello teñen que esforzarse e colaborar para que estas escolas poidan permanecer abertas ao próximo curso. Bueno, habla de ese compromiso de 1/3 de la aportación por parte de la Xunta. Dice el PP local, el Partido Popular de Narón, en este caso, que no existe ese compromiso. ¿Qué puede decir? Vamos a ver, hai 2 clases de compromisos en política, e eu creo na política, por eso estou nela. E a min, se unha persoa, se vou a unha reunión, me di que este é o acordo, para min é sagrado, e o demostraron durante 5 anos, hasta o 2007, ese tercio se cumpleu sempre. A partir do 2007, sí que se empezou a deducir. Por lo tanto, non hai compromiso escrito en ningún sitio, pero sí, como dixen antes, nos propios convenios, cando firma, e teño que referirme a Carballo, é unha escola que construeu o Concello coa colaboración coa Diputación, e já entregou o consorcio, e firman un convenio no cal o Concello pon 1/3, os pais poñen a súa aportación e o outro tercio o pon a Xunta. Non queremos ser ni máis ni menos. O convenio que me refería co Estado para a construción das escolas infantiles, do cal, a Xunta pon 5 millóns de euros e o Estado pon o resto, o acordo di clarísimamente a competencia exclusiva é da comunidade autónoma. Segundo, a participación pública nestes colexios por parte da Xunta é de 1/3 de colaborar. Entón, non sabemos se para todas esas escolas que se van a construir van a poñer o tercio, se con Carballo están facendo. Cal é a diferencia con Narón? E eu sempre digo, creo nas palabras. Fai uns días estuve coa conselleira de Sanidade falando do centro de saúde, despois de moito tempo, pero tuve esta reunión, e o compromiso dela é que este ano van a facer o anteproxecto. Eu non lle pedín un papel, oiga, demo por escrito, porque eu me fío da palabra dos políticos. O día que non me fíe e me defraude, o denunciarei. Pero eu, mentras este en política, creo perfectamente que o que dice un político é responsable e o vai a cumplir. Por lo tanto, ese tercio, aparte de figurar en todos esos documentos, é unha cuestión de que leva moitos anos aplicando. Bueno, hablando de esa posición del Partido Popular, en principio había un consenso, había una unanimidad desde la Corporación Municipal de pedir ese traspaso hacia la Xunta de Galicia, del mantenimiento de las escuelas. ¿Cree que la posición del Partido Popular local ha cambiado en estas últimas semanas? Eu non creo que haya cambiado, non, porque o acordo plenario apoyou perfectamente a decisión. Eu creo que en estes momentos se está xogando un pouco a ambigüedade. Non se quere enfrentar con seu partido na Xunta e non se quere enfrentar aos veciños. Entón, está unha postura moi complicada. El asiste a reunións que estamos tendo, non participa nos actos, pero, por exemplo, na última reunión, ofreceuse el a intentar mediar coa Xunta para ter a reunión dos AMPAs coa conselleira. Non foi efectivo, non conseguiu esa reunión, pero creo que, entendo que é unha postura difícil. Para mí non o sería. Eu teño moi claro que o Partido Popular, cando se presentou no Narón e no resto de concellos, era para defender os intereses dos veciños, non para defender os intereses do partido, creo eu. Entón, eso o teñen que aclarar eles e que eles digan a que están xogando. Xa digo, no pleno dixeron sí, as actuacións non participan nos actos, pero en cambio sí participan nas reunións. Entón, algún día tendrán que clarificar se están por a labor de defender aos veciños ou que pretenden. Teño que denunciar claramente, onte xa se dixo o portavoz, cando dice é que Narón, como é solvente, que o pague. Isto nos levaría a incongruencia de que, como ahora o Estado vai a reducir a dependencia, Narón, como é solvente, que o pague, ou os comedores, que o pague, e mañá as carreteras que non teñen cartos para mañalas, que as amañe Narón. O sea, cada administración ten que responder de súas obligas e de súas compromisos. E iso que pedimos, nada máis, non pedimos nada máis. Eu denunciáballe e dice, home, se a eso se refiere que é solvente, a Xunta debe estar moi solvente cando acaba de firmar 4 convenios de publicidade
a nivel de todo Galicia con 6 millóns de euros. Fíjate, se dedicaran 200.000 euros de esas partidas de publicidade ás escolas de Narón, xa estaba resolto o problema. Bueno, hay un aspecto en el que difieren en principio, que es fundamental, usted lo ha recalcado más de una vez, la competencia de las escuelas infantiles es autonómica, el PP local mantiene que es municipal esa competencia. No, pero é que non é verdade. Perdón, hai unha cuestión que é clara. O sea, a lei, por Constitución, é do Estatuto de Autonomía. E o Estatuto de Autonomía desarrollou unha lei de educación de 0 a 3 anos, donde di claramente, en todas as exposicións, di claramente que é competencia exclusiva da comunidade autónoma a educación de 0 a 3 anos. Que di a continuación? As administracións locais podrán colaborar en administrar, gestionar, e nosotros é o que fixemos. Nosotros non fixemos as escolas porque se nos foi unha cadrada, non. Nosotros había unha cantidad de veciños que viñan a vir a Narón que exixían que houbera escolas infantiles. Nos a quen fomos a pedilos era quen ten a obliga, a Xunta de Galicia, no ano 2000, 2001, 2002, e non había esta posibilidade. Eles decían que porque non había cartos, pois non había posibilidade de facelas. Entonces tiñamos dúas maneiras. Ou os nenos de Narón seguían sin escolas infantiles, ou nosotros colaborábamos con eles e dábamos un paso máis e as construíamos en colaboración, volvo a repetir. Colaborou a Xunta, colaborou a Diputación e colaborou o FEDER. Polo tanto, dimos ese paso, pero sempre con compromiso, que xa digo, que se mantuvo hasta o 2007, de que un tercio cada administración. E iso é real, e é a lei. Xa digo, despois, se eles queren inventar unha nova lei ou queren desfacer esa lei, teñen o Parlamento, maioría absoluta, que digan, eso deixa de ser así, e non pasa nada. Pero mentras manteñan a lei, hai que cumplila, Bueno, los siguientes pasos, lo comentaba antes, será pedir una reunión con el presidente de la Xunta de Galicia y no descarta incluso, alcalde, una posible denuncia por parte del Concello. Non descartamos nada. O que